Bueno, señoras e señores, moi boas tardes. Estamos aquí con outra charla do ciclo de arquitectura do Martes das Artes desta Academia Galega de Belas Artes. Nesta ocasión temos un invitado que, bueno, é difícil para mí presentarlo porque conozo moito a súa familia, leín moitas cousas referidas a antepasados da túa familia, da familia de Llano, de ilustres comerciantes coruñeses, ilustres liberales coruñeses, xente moi destacada da Coruña. E agora estaba recordando Xurxo Lobato, que foi director da Voz de Galicia, teu avó, non? E conozo máis a teu pai, que é arquitecto e profesor. E do IDEAL tamén, do IDEAL, da Voz e do IDEAL. Vocelo. Pois, este conferenciante é profesor da Universidade de Santiago, no Departamento de Historia de Arte, e ten un traballo moi interesante sobre unha das obras de Alejandro de la Sota, distinguido arquitecto galego, que, bueno, desafortunadamente a maior parte da súa obra non está en Galicia, está españada por toda España, pero nosotros seguimos considerando sempre como un arquitecto, un gran arquitecto galego. Precisamente referímonos a él como un dos máis destacados do que se chama un movimento moderno en arquitectura de Galicia. Bueno, pero esta obra que nos vai a explicar, que leva traballando moito tempo, é unha obra, como digo, non construída en Ourense, que era un importante edificio na cidade patrocinado pola Caixa de Forros, e que el leva tempo indagando sobre ele, incluso creo que chegaron a facer unha versión en 3D de como iba a ser o edificio, non? Así que levamos xa con algunhas experiencias dese tipo no departamento onde está el, que están tratando de reconstruir virtualmente edificios ou desaparecidos ou que non chegaron a construirse nunca. Parecenos que é unha labor de investigación moi interesante. Recordo, unha das últimas foi a reconstrucción do poblado de ahora me fallando a memoria, de Portomarín, inundado por a construcción dun embalse. Por sorte, un dos veciños de Portomarín era fotógrafo, cando se enteraron de que iban a inundar o poblado, dedicouse a fotografiar as casas, a maioría ou a totalidade das casas de Portomarín. Bueno, pois en base a esa información, no departamento fixeron unha reproducción virtual de como era a cidade o pobo de Portomarín, non? Incluso contaron anécdotas moi interesantes. Bueno, estou me enrollando aquí, que seguramente non debía, pero contaron unha anécdota moi interesante que expliquei outro día ainda nunha charla no Colexio de Arquitectos. O embalse fíxose, inundouse, chegou a cubrir a auga, chegou a cubrir toda a población de Portomarín, pero agora non recordo cal foi o motivo. Vaciouse de novo o embalse, se foi unha reparación ou alguna cousa, o mellor Carlos Nardes os pode dicir. O caso é que volveron baleiraron o embalse, quedaron as casas ao descoberto, e os veciños volveron a coller e a ocupar as casas como pensando que o mellor que, bueno, en fin, é unha anécdota un pouco curiosa, porque efectivamente estas operacións sempre son operacións moi dramáticas, porque claro,
casa exactamente igual que cando a deixara, non? Bueno, en fin, isto non ven a conto coa Xarnadet, pero digo que esta labor que están facendo de investigación, de recuperación, ainda que seña virtual, da arquitectura, parecenos que é unha labor moi interesante, así que cando queiras, desde aquí a disposición. Moitas gracias. Pois moitas gracias, Pepe, moitas gracias, Academia, polo convite para poder falar hoxe aquí. O primeiro que vos teño que decir, estas cousas que se dicen, non, para non estar nervioso, e que me sinto como un auténtico impostor, estar aquí como Pedro Llano falando de arquitectura na Coruña, é unha sensación eso de impostor absoluto, porque eu realmente non me dedico a estudiar arquitectura per se. Son historiador de arte, pero traballo sobre todo con arte contemporánea, arte actual, arte desde arte conceptual ata hoxe, non? Entonces, bueno, pois estou en outros mundos moi distintos, non, dos da arquitectura e máis aínda, pois non construída nos anos 60, como é o caso, non, que ve saído dos 67. Sin embargo, desde hai anos, por distintas razóns académicas, colaboro co grupo de investigación liderado por Jesús Ángel Sánchez García, profesor catedrático do Departamento de Historia de Arte, especialista, neste caso sí, en arquitectura dos séculos XIX e XX, sobre todo, que ten, como sabedes, todas as investigacións sobre os teatros, os cines en Galicia, en fin, bueno, é unha eminencia, non? Tanto aquí como a nivel español, e eu a verdade que disfruto moito traballando con ele e cos meus compañeiros, e, bueno, pois, por unha parte de necesidade, porque hai que, bueno, traballar, sabedes, na universidade, estes proxectos de investigación, facer currículums, e ao mesmo tempo tamén por gusto. Teño participado en os 3 últimos proxectos de los que se refería Pepe. Non me pidades os títulos dos 3, vou vos dar o do último, o que no que se enmarca esta obra de Sota da que vou a falar, pero son todas arquitecturas perdidas, desaparecidas, arquitecturas non construídas, xira todo moito alrededor desa idea, non? Lembro que no primeiro proxecto fixen varios textos, pero o principal, no que máis traballamos na reconstrucción virtual, foi, o coñeceredes, o Teatro Circo da Coruña, que agora non me bailan as cifras, pero sí que finales do século XIX e principios do XX, me parece que foi o XIV, no que se derrubou ese edificio que estaba ali na Marina, non, digamos, onde está agora, máis ou menos a autoridade portuaria e Correos, non, ou por aí, a autoridade portuaria. Dese, bueno, pois hai unha investigación profunda que fixen, unha reconstrucción virtual que podes consultar. O anterior proxecto era arquitecturas, eu creo que tamén, sí, arquitecturas perdidas ata finais do século XX, e a min o principal edificio sobre o que traballei, non unha arquitectura exactamente perdida ou destruída, sí, pero non perdida, que é o edificio Fenosa, un edificio emblemático da modernidade en Galicia, que, como ben sabedes, porque ledes os xornais, estivo nos xornais durante 20 anos, bueno, pois tivo toda esa historia, non, de transformación, etc., non? Que non vou a entrar hoxe. Pois eu traballei moito con ese edificio, a verdade que foi moi super interesante. Penso que son temas tan importantes de profundidade, non? Cando nos metemos nestes asuntos que a verdade é que aprendí moito. E agora me toca traballar con este proxecto non construído de Alejandro de la Sota, o Colegio de Residencia para a Caixa de Aforros de Ourense, do ano 67. Quería decir tamén que, agora sí que vou a dar o dato exacto, que é unha investigación que se está a desenvolver no contexto do proxecto titulado Arquitecturas soñadas, proxectos fallidos e pensamento utópico na historia da arquitectura de Galicia. É un proxecto que arranca na Idade Media coa cabecera gótica, o proxecto de cabecera gótica da Catedral de Santiago, Idade Media hasta o presente. Eu creo que hai compañeros e compañeras que están traballando sobre edificios non construídos, proxectos non construídos prácticamente ata o século XXI, se non me lembro. Si, hasta o século XXI, porque a data de peche do proxecto é o 2010, coincidindo coa crise. É un proxecto do Ministerio de Ciencia e Innovación, e podedes estar dirixido por Jesús Ángel Sánchez García e, neste caso, tamén por Julio Vázquez Castro, outro profesor do departamento, e tedes información sobre el
na página web do noso grupo de investigación, que se chama Ideas, con H, unha H intercalada entre a A e a S, ao final, non? Ideas, con esa H ao final. Se ides a rede, encontraredes moita información sobre este proxecto, sobre o grupo en xeral, non? O que estaba dicindo Pepe agora sobre Portomarín, a verdade é que sí que penso que ven ao conto, posiblemente de un xeito indirecto, pero veredes que eu, a cita que vou utilizar, todo o que vos vou contar son imaxes que acompañan o que eu fui ordenando a medida que escribía o texto que tiña que escribir para este libro que estamos facendo sobre arquitecturas soñadas, non? Entonces, a cita que vou utilizar para abrir o texto é esta, que é un libro do ano 22, fai 3 anos, dun autor moi novo galego, Brais Lamela, que se titula este libro Ninguén queda. E el traballa neste libro, bueno, fala neste libro, escribe, é unha ficción, é unha novela, sobre a historia das colonias da dictadura franquistas nos anos 40-50, especialmente en Lugo, especialmente na Terra Chá, e tamén os movementos de xente que fixeron, por exemplo, desde aldeas interiores na montaña, como a Negueira de Muñiz, ata a Terra Chá, que os levaban ali para iniciar eses proxectos de modernización e de innovación agrícola, non? Pero ao mesmo tempo, pois, eran uns desplazamentos forzados que, como decía Pepe, no caso de Portomarín, non? Pois arrancaban a xente das súas raíces, e iso era un trauma que dura xeracións, non? No caso de Steven lendo, xa o lera hai tempo, pero volvín a ler, e a verdade que foi un placer no contexto deste pensamento sobre o proxecto de Sota. El falaba moito, o título é Ninguén queda, non? Esa idea de que bueno, os povos, o rural se vacían, ahora se fala moito diso, non? E hai un protagonista, hai unha personaxe protagonista, unha muller que é perseguida e que se resiste a todos estes movimentos institucionais e administrativos, non? Que interfiren coa súa vida, e que en un momento dado regresa a súa aldea onde nacera e a que querían expulsar, e se instala ali, o que se dedica é a sachar no monte, a cavar no monte, porque ela sabía onde todas as persoas desplazadas deixaran as escrituras das casas e outros documentos persoais importantes, íntimos, non emotivos para eles, e ela que facía como unha especie de arquivo, de museo privado, improvisado, non? Tentando reter, non? Esas experiencias na historia, non? Porque todas as cousas desaparecen se ninguén se preocupa delas, non? E hai unha parte que non ten que ver con isto que estaba falando, pero que me gustou moito, porque ten que ver co proxecto de Sota, no que Brais Lamela é unha autoficción, porque é o autor, que é un investigador que está traballando sobre este tema do colonialismo na época da dictadura, nunha universidade norteamericana. Nesa investigación dice: o que máis me gusta da arquitectura é dende sempre o plano, a posibilidade de non realizar, esa ollada dende ningures onde un pode recoñecer con esforzo sutis idiosincrasias de estilo, os remates carnavalescos de Lina Bobardi, os ángulos etéreos e suaves de Le Corbusier, case esqueletos de estructuras suspendidas no aire a piques de ser engulidas polo fondo blanco. Sempre me resistín a xugar os planos en función do resultado final. En realidade, a min gustabanme os planos precisamente porque non precisaban atopar a súa realización, porque podían permanecer como pura potencialidade, como esas follas esborranchadas dos cadernos íntimos que non buscan transformarse nun libro. A mí isto me gusta moito porque gustame moito tamén ver dibuixos e planos e croquis de arquitectura, e como, sobre todo nestes casos de proxectos non realizados, non en todos obviamente, pero sí en moitos, como a arquitectura xa está presente a ese nivel da concepción, do deseño, que non é só o deseño, non é só o grafismo, realmente é un nivel conceptual, non? Como a arquitectura pode estar presente desde un momento tan primitivo, non? E antes de construir nada, antes de materializar nada. Por suposto, esses procesos despois engaden moitos matices ás obras, non? Pero hai moitas obras de arquitectura que virtualmente, potencialmente, xa existen no papel. Ese é o valor, eu penso, destes proxectos e de moitos outros, non? Dos que podemos falar de arquitectura non construída. E a pregunta que fago para... Bueno, isto anterior, que o tema das colonias, o decía tamén, e agora vou a retomalo, é porque Sota
como moitos sabredes, coñeceredes, iniciou a súa carreira no Instituto Nacional de Colonización, é dicir, unha desas institucións que estaban operando no rural, nas zonas devastadas que chamaba o franquismo naquela época, para reconstruir poboados, para construir novos asentamientos, etc. É dicir, que el foi un dos protagonistas desa colonización interna que houve, sobre todo durante o período da autarquía, nos anos 40 e 50. E a partir diso, a miña pregunta, a que quero que mova o texto que escribín, di como construir a gran escala, escribín o texto en castelán, que vou traducindo, sobre as paisaxes de Galicia na era industrial sen deterioradas e aunando os valores da modernidade e da tradición. Esta é unha pregunta que no traballo de Sota pois está en xeral moi presente non só en Galicia, sino en xeral, pero que aquí, neste caso, nun deses poucos oportunidades que el tivo de traballar na súa terra, pois penso que tivo unha importancia grande. Bueno, Sota se forma, vou a facer un breve repaso contextual, non? de quen é este arquitecto, cal é a súa trayectoria. Sota se titula no ano 41, 2 anos despois do fin da Guerra Civil. Sota, por distintas razóns persoais, familiares, etc., fixo a guerra no bando nacional, foi ferido de guerra, pois relevado ou levado a outro tipo no fronte de Madrid, e foi levado a outras tarefas ata que rematou a guerra. No ano 41 consegue o seu título, e pouco despois, naquela España da autarquía, aquela España miserable, non realmente, despois do drama e triste, non, da Guerra Civil, Sota comeza a ser arquitecto e comeza a traballar neste Instituto Nacional de Colonización. Os estilos que se levaban naquela época, oficiais, por parte do franquismo, como sabedes, pois eran todos eses historicismos, eclecticismos, como por exemplo o proxecto ganador do concurso para a Cruz do Val dos Caídos, tamén no ano 41, que pois é un destes exemplos, non? Dese historicismo pois grandilocuente que pretendía revivir as grandes épocas da nación española, etc., non? Pois mirándose nesas épocas supostamente gloriosas do noso país. Paralelo a iso, no Instituto Nacional de Colonización, que tiña tamén esta revista, non? Unha publicación que difundía esas ideas, comenzan a aparecer as primeiras ideas de modernización da arquitectura, non? Que empezan a rexeitar e a propor alternativas a ese historicismo que vemos na Cruz do Val dos Caídos, e con moitos outros exemplos, non, da arquitectura desa época dos anos 40 en España, arquitectura oficial, me refiro. Ali coincide con outros arquitectos importantes españois, que Fernández del Amo, por exemplo, non, é posiblemente o máis emblemático desta experiencia do Instituto Nacional de Colonización. O novo, o xoven, non, Sota, se educa ao longo dos anos 40 nesta experiencia de proxectos, sobre todo no rural, non, para facer novos poboamentos, para pensar en novas formas de vida no rural, cun unha certa vontade de modernidade, non? Aí tedes outro proxecto de Asís Cabrero para o concurso do Val dos Caídos, que non foi gañador, que sin embargo sí que tiña uns certos rasgos máis de modernidade, neste caso con influencias de Italia, non? Da arquitectura fascista italiana, moderna, Terrañi e todo aquilo, que non gañou, pero que era outra sensibilidade, outra forma de facer arquitectura neses anos 40, non? Rapidamente vos vou lembrar, porque moitos os coñecedes de sobra, non? A visión biológica, hai outras obras anteriores de Sota, non? Pero esta quizá a primeira, así, moi emblemática, non? Do arquitecto, a visión biológica en Salcedo, en Pontevedra, un edificio para o Centro Superior de Investigaciones Científicas, o CSIC, que sigue existindo, que pois é unha das primeiras obras de Sota, neste caso en Galicia, que forma parte dese contexto da arquitectura do Instituto Nacional de Colonización. Non era un proxecto do propio instituto, pero é desa época.
e sobre todo, claro, isto sí que vai haber ecos no proxecto do que vou a falar de Ourense, o famoso e ben coñecido pobo de colonización de Esquivel na provincia de Sevilla, un pobo de nova planta, diseñado por Sota entre o ano 52 e o ano 63. Tedes aí unha planta dese pobo no rural andaluz, pois onde el vai tomando esas influencias da arquitectura vernácula, da arquitectura popular, que a todos estes arquitectos que estaban traballando no rural, que tiñan esta vontade modernizadora, pois les parecía que era o primeiro punto que eles tiñan que ter como referencia a arquitectura vernácula e popular para propoñer unha arquitectura moderna enraizada tamén nun contexto determinado, non? Aquí, pois, Sota de xeito obvio está referíndose pois a todas as arquitecturas dos povos bancos de Andalucía, que teñen a súa propia influencia do norte de África, da cultura islámica, todos eses xogos de luz, aberturas e pechamentos das estructuras urbanas para protexerse sobre todo da climatoloxía e aproveitala, toda unha serie de variacións que fixo neste proxecto tamén para fuxir da homoxeneidade, non? Para que as casas non fosen algo neutro, senón que fosen algo onde os seus propietarios, os seus moradores, se sentisen a gusto, non? E para iso facía falta unha certa diversidade, non? E de aí rapidamente lembramos o grande proxecto tamén emblemático da carreira de Sota do goberno civil de Tarragona, aquí xa a finales dos anos 50, nese momento no que en España están cambiando moitas cousas, non? Coa chegada dos tecnócratas ao Estado, outros novos impulsos de modernización, é o momento no que tamén, según o historiador de arquitectura Antón Capitel, marca o inicio da madurez de Sota. Xa estamos falando dun Sota máis maduro a partir de finales dos anos 50. Sota ten unha crise de identidade como arquitecto alrededor do ano 55, participa en distintos foros nos que el fala de que é necesario profundizar ainda máis nese camiño da modernidade que marcaba ou que apuntaba o Instituto Nacional de Colonización, pero que non lle resultaba suficiente e que para él tiña que ser algo todavía máis profundo, máis radical, non? Estes proxectos como o de Tarragona pois van un pouco nesa reivindicación, na dirección desa reivindicación, non? Dice aí que esa madurez se produce no momento no que se institucionaliza o movimento moderno en España. Eso pasa nas artes plásticas e na arquitectura, non? Nos distintos bienais internacionais que hai onde España empeza a enviar artistas que antiguamente rexeitaba ou invisibilizaba con abstractos, non? Como Tapios, como Teiza, como Eduardo Chillida, non? Todo eso a partir de mediados dos anos 50, tamén despois das novas relacións cos Estados Unidos, cobra un grande valor para a política propagandística de cultura do Estado español, da dictadura, e comeza a ser apoiado e difundido tamén internacionalmente, non? O pabellón de España na Expo de Bruselas no ano 58 de Corrales e Mollezún é parte tamén desa historia, non? E desas cruzamentos entre ideoloxía, intereses políticos e produción artística. E xa chegando ao centro da conversa, o proxecto de Ourense, quería mostrarvos tamén un proxecto de esa época que fixo en colaboración con Corrales e con Mollezún, finales dos anos 50, que esta residencia infantil de verano en Miraflores de la Sierra, na Sierra de Guadarrama, en Madrid. Vedes aí unha sección e unha fotografía que me parece moi interesante porque é un proxecto que, igual que o de Ourense, tamén está actuando, relacionándose cun contexto natural pois moi especial e moi poderoso, non? Como a montaña da Sierra de Guadarrama, e aí, bueno, pois xa temos eses escalonamentos que eles utilizan para ubicar o edificio, para distribuir a distintas estancias, e tamén, oídes ver ahora nas seguintes imaxes de Ourense, esa cuberta plana, paralela máis ou menos ao terreno, no? Con unha pendente máis ou menos paralela ao terreo, que intenta, bueno, pois, atenuar na medida do posible o impacto paisaxístico visual e ao mesmo tempo adaptarse ou mimetizarse ou camuflarse co espacio, non? É moi interesante este proxecto tamén por
por os materiales modernos por unha banda, o acero, o cristal sobre todo, algunha parte de madeira, tamén estruturas de madeira, e tamén a cachotería, a pedra que utilizan sobre todo para os basamentos, pedra local, que bueno, pois establece tamén un diálogo, unha relación, non, con o espazo onde se ubica esta residencia infantil, que por outra banda tamén ten esa idea un pouco de edificio educativo, non, ou de contidos educativos que vamos a ver ahora en Ourense. Ano 60-62, xa nos vamos achegando ao 67, non podemos falar de Sota sin citar, eu creo que vou a retomar despois cando vexamos deseños do proxecto de Ourense, a obra, a súa, para min, despois de ter pasado un mes e pico lendo sobre Sota, sen ser especialista, para min a súa obra maestra, este gimnasio do Colegio Maravillas en Madrid, que sigue existindo, que seguimos podendo visitar, e no que, como vos decía antes, é unha obra construída magistralmente, que ten moitos detalles e matices moi interesantes, pero que simplemente ese dibuixo da sección, esta xa é unha sección pois rotulada, non? Xa máis terminada, pero o dibuixo original da sección do Gimnasio Maravillas de Sota é magistral, porque xa solamente nesa sección Sota está definindo todo o edificio prácticamente a nivel estructural, espacial, de contidos, de iluminación, de ventilación, todo, non? E ao mesmo tempo é unha arquitectura esta do Gimnasio Maravillas, vedes aí a fachada que dá a rúa, non lembro a cal é a avenida ou a calle que discorre por aí, unha calle con moito tráfico, pero é unha fachada típica de Sota no sentido de que é unha non arquitectura, é unha arquitectura prácticamente invisible. A maior parte da xente que pase por diante deste edificio no coche camiñando posiblemente non vai a reparar moito na súa identidade, non é unha arquitectura extrovertida, non é unha arquitectura que busca a notoriedade, o protagonismo, ao contrario, é unha arquitectura que trata de novo de camuflarse, de pasar desapercibida, prácticamente de desaparecer, de non existir. E esa poética é unha poética que está dentro da modernidade en algúns arquitectos, e Sota, desde o meu punto de vista, é un dos seus mellores intérpretes a nivel mundial neste período, non? Porque a sutilidade destes edificios é increíble, non? Para mí. E esta outra obra, é a última que vos mostro antes de pasar ao Colegio de Ourense, é moi importante porque el mesmo, Sota, falaba de que esta obra era como unha especie de prototipo de laboratorio, de maqueta a escala pequena, de cousas que el quería traballar noutras obras máis grandes, unha vivienda unifamiliar tamén en Villalba, na periferia hoxe en día, nos arredores de Madrid, tamén nunha zona pois máis montañosa, non? Empezando a serra madrileña, para unha familia Varela, feita entre o 64 e o 68, unha casiña, como vedes, moi simple en apariencia, unha casa de fin de semana, de vacacións, pero sobre todo o máis importante desta casa é que nela Sota o fixera noutros proxectos, pero sobre todo nesta casa está empezando a traballar moito cos materiais prefabricados. Esa é outra das características de Alejandro de la Sota, que é a capacidade de innovación, de experimentación e de creatividade que ten a hora de interpretar a tecnoloxía da súa época, non? Todos os arquitectos teñen novas tecnoloxías a súa disposición, non? Sota, neste caso, con todas as novidades que había nos materiais prefabricados, industriais, arquitecturas de baixo custo dos anos 50, 60, non? A nivel mundial, que estaban chegando a España por distintas vías, Sota inmediatamente identifica estes materiais e comeza a interpretalos, casi como un músico, non? Como un artista, como empeza a darlles forma e a darlles carácter a paneles prefabricados, o presa me parece que se chamaban, pretensados, que a priori non tiñan ningún valor arquitectónico especial, se utilizaban para a industria, para edificios así sen pena ni gloria, non? E que é capaz de potenciarlos, non? E de ver o seu valor tamén na arquitectura. Entonces, esta casa que vedes aí para a familia Varela en Villalba foi o lugar onde el empezou a experimentar con esas cuestións. Xa naquela altura, despois no proxecto de Ourense, o
arquitecto Manolo Gallego estaba colaborando con Sota no seu estudio. El participou nesta bueno, na execución desta vivenda e tamén na elaboración do proxecto de Ourense, sobre todo, e de lo ver agora porque teño algunhas imaxes, proporcionando a Sota referencias de arquitecturas populares en Galicia. Vedes aí tamén os paneles interiores, non? Eses paneles de madeira que tamén eran prefabricados e que Sota, bueno, pois, conseguiu modular bueno, darlle forma, non? Para convertir un material pois moi humilde en un material estéticamente moi relevante, non? Aí tedes a simplicidade, non? Dos planos, os alzados, as seccións da vivenda, donde, bueno, todo o seu carácter pois reside nesa cuestión, no? Dos prefabricados e sobre todo tamén no xeito no que se inscribe, no que se asenta no territorio, tamén con un carácter paisaxístico. Veíalo aquí nas distintas ventanales, non? Que hai con vistas abertas pois aos bares, non? Que están alrededor da casa. É interesante lembrar tamén que esta arquitectura, esta experimentación coa arquitectura, cos materiais prefabricados na arquitectura, era unha vía moi importante naquela altura a nivel mundial, europeo e mundial, e poderíamos citar exemplos tan antigos, neste caso, ou tan remotos, en relación a Sota, como por exemplo podía ser esa cité experimental de Merlán. Merlán é un proxecto que se fixo na municipalidade de Noisy-le-Sec, ao norte de París. Hoxe en día é parte do Gran París, pero é simplemente unha desas barrios que están ao norte. É unha zona moi obreira e moi politizada naquela altura, e que tiña tamén influencias, bueno, feita para toda a reconstrucción, non? Da posguerra, despois da Segunda Guerra Mundial, e que tiña moitas influencias tamén de novos materiais e de novas arquitecturas norteamericanas que chegaban a través do Plan Marshall, non? Influencias para ese tipo de novas arquitecturas de baixo custo no contexto francés neste caso e de posguerra. Roubaix, o arquitecto francés que fixo a famosa Maison Colonial para as distintas colonias francesas en África, un prototipo de vivenda para os colonos en África, e que tamén tiña este prototipo que nunca se chegou a desenvolver, pero que parece moi interesante, como unha especie de pabellón modernista de estación de servicio de gasolinera do ano 53, que hoxe en día, igual que moitas destas arquitecturas non construídas ou utópicas, xa é musealizada, non? Esta fotografía que vedes aí a capturei da página web da empresa Vitra de mobles suiza, non? Como sabedes, ten unha especie de campus ou de museo de arquitectura ao ar libre en Basilea, en Suiza. Ou aquí en España tamén, pois con outro tipo de materiais. O propio Miguel Fesac, coetáneo de Sota, traballaba moito foi un dos pioneiros, non? Na inclusión destes materiais prefabricados na arquitectura. Despois veredes, cando fale do proxecto de Ourense xa moi pronto, rasgos que eu tamén percibo nestas arquitecturas dos norteamericanos, sobre todo de California, dos anos 50 e 60, naquel famoso proxecto das Case Study Houses, un proxecto que en Los Ángeles foi promovido por unha revista chamada Arts and Architecture, e no que participaron moitos arquitectos desa zona de California, e que realmente a grande originalidade deses arquitectos foi tamén poder construir sobre todo vivendas, porque respondían a ese contexto doméstico e de crecimento do suburbano, non? Da cidade de Los Ángeles despois da Segunda Guerra Mundial, vivendas de baixo custo con materiais como a chapa metálica, non? Que utilizaba aquí, vedes, Pierre Koenig na famosa Stahlhaus, e esta que era un prototipo un pouco máis temprano, que era Bailey House, está nun dos cañóns das montañas de Hollywood do ano 59, que todavía se cabe máis básica, máis humilde, formalmente, estéticamente. Aí, en estas fotos parecen prácticamente como contenedores, non? Destes como se fosen uns contenedores colocados desos de transporte marítimo, non? Convertidos en casas, non? Sen embargo, son casas con unha grande calidade estética, arquitectónica, e no caso da Stahlhaus, trago-vos esta fotografía en branco e negro, do momento no que foi construída pouco despois, non? Desde atrás, con esa imaxe así un pouco máis anodina, máis abstracta,
pero esta é unha desas famosas casas que fotografiou Julio Schulman e que as converteu como nunha especie pois, de xoias, non? De arquitectura, de maravillas, non? De cosas tan icónicas, non? Esa famosa casa que se ve sempre con Los Ángeles debaixo, non? Con todas as luces e tal. Bueno, pois a casa non é máis que isto, non é máis que eses dous, son dous pabillóns ortogonais unidos nunha forma, unha especie de L, con eses materiais da chapa metálica, de perfiles de aceiro moi básicos e moi seriais. De algún xeito, no texto profundizo máis, penso que tamén este tipo de experiencias chegaron a Sota, ou polo menos compartían unha certa sensibilidade, non? Non quero dicir que hai unha influencia directa, senón que estaban pensando estes arquitectos en cousas semellantes. Bueno, isto paso moi rápido porque simplemente quería mostrar o contexto da arquitectura moderna en España, en Galicia nos anos 60 a través de algunhas obras que bueno, pois son, teñen valor histórico-artístico moi importante, como a Universidade Laboral de Culleredo, de La Orga e de López Zanón, que vedes aí. Tamén un espacio educativo, pedagóxico, con materiais semellantes aos que vai utilizar Sota, o proxecto de Cano Laso, Rafael de la Hoz e Javier González de la Garra para o Burgo das Nacións no ano 65, para o ano santo do ano 65 en Santiago, e o citado edificio Fenosa aquí na Coruña do ano 67. O historiador Santiago Rodríguez Caramés é un compañeiro do departamento que agora está de profesor aquí na Coruña, que fixe unha magnífica tese sobre a arquitectura en Galicia do ano 1970 ao ano 2000. Decía na súa tese que a obra Tanxío de Sota seguirá a ser reducida en Galicia nese período, mas non por falta de proxectos e concursos aos que se presentou, porque fixose concurso para a Caixa de Aforros Municipal de Vigo, que non se realizou, sedes de Aviaco en Santiago e Coruña, o Goberno Civil da Praza de Pontevedra tamén que non conseguiu un segundo premio, pero non realizou o proxecto para o edificio do Goberno Civil na Praza de Pontevedra no ano 54. Delegación de Facenda da Coruña tampouco gañou ese concurso, etcétera, etcétera, e outros algúns proxectos que el fixo neses anos non realizados neste caso, non? Un dos que se realizou é a imaxe que vedes abaixo, o dibuixo que vedes abaixo, que é un croquis, unha sección do pabillón de deportes de Pontevedra do ano 65, que foi un proxecto verdadeiramente deturpado, porque o proxecto que hoxe podemos visitar en Pontevedra, o pabillón de deportes, é o proxecto de Sota, pero con moitos cambios posteriores que el rexeitou absolutamente, que prácticamente renegaba, non? Da autoridade, da autoría do que foi despois, ou do que se converteu ese pabillón, non? Pero é coetáneo do Colegio Residencia en Ourense do ano 67, 2 anos máis tarde, que é un proxecto que lle encarga Antonio Alés Reilén, un arquitecto tamén ourensano, que naquel momento era o presidente da Diputación de Ourense e da Caixa de Aforros de Ourense entre o ano 59 e o ano 70. Estive informando e foron anos de crecemento, en xeral foron anos os 60 de crecemento económico por distintos motivos, a pesar de todas as eivas evidentes que se ia vendo, sobre todo en contextos periféricos no Estado español como era Galicia, pero que ven por ese momento de crecemento macroeconómico ou da entrada enorme de remesas da emigración en Galicia, pois este tipo de institucións se lanzaban a facer certo tipo de proxectos, non, dentro da súa propia obra social, non? Foron tempos nos que compraron moitos terreos en Ourense e arredor de Ourense, algúns deles serviron para producir ou construir distintas promocións de vivenda, e o proxecto para o Colegio de Residencia pois estaba tamén nesa liña, non? Se adquiriu esa finca, se chamaba Finca Fierro, dice a memoria do proxecto que redactou Sota, a Finca Fierro, na zona da Carballeira de Cabeza de Vaca, unha zona ao sur de Ourense, no concello de Barbadás, é unha finca que, como vos digo, de 25.000 metros cuadrados que a Caixa comprou e que despois houve esta posibilidade de facer o proxecto. Volveremos un pouco a ese encargo, a
a esa comisión que fixo Reilen e a Caixa de Aforros a Sota agora ao final. O proxecto, a reacción de Sota ante ese espacio foi plantexar un proxecto cun programa complexo, dice Colegio Residencia de Ourense, que é un colegio, é unha residencia tamén para rapaces, era unha residencia para os pais, para un colexio de curas, para os religiosos que estaban como docentes, tamén para as monxas que se dedicaban un pouco ao mantemento do complexo, comedor, dormitorios, etc. E tamén tiña unha zona, tiña unha iglesia, tiña un auditorio, tiña un pequeno museo, todo isto dentro do programa, non? Todo o que iba a ser o edificio, e tamén un pabillón de deportes, un campo de fútbol, unha piscina, é dicir, era un complexo, un programa amplo, complicado, nunha zona dunha ladeira, dunha montaña, dunha carballeira, non? Que era o que había aí antes antiguamente. E o que fai Sota é utilizar ese camiño que vedes rotulado aí en azul, era unha antiga corredoira, un camiño que se ampliou un pouco máis durante o tempo, pero que servía a Sota para utilizar, para ler as cotas do terreo de xeito orgánico, natural, e para utilizar esa vía de comunicación, respetala e ir colocando as distintas superficies en espacios e necesidades alrededor dese camiño, non? As beiras dese camiño. Entonces, vedes aquí, ahora, bueno, vos mostrar as imaxes, esta sería a zona da recepción e do ingreso, non? E aquí residencia, dirección, recepción aquí, despois estaba a iglesia por aquí, e ver ahora con máis detalle. Esta sería a zona de auditorio e outro tipo de servicios docentes, aquí o aulario, as clases, dice, aquí o comedor, isto sería a zona de residencia, tanto dos curas como dos rapaces como das monxas, non? Aquí abaixo dice juegos, bueno, era a zona deportiva, non? Este é un deseño un pouco máis elaborado. A partir dese momento Sota traballaba moito con estas cuadrículas, non? Con estas mallas xeométricas que proxectaba encima do territorio e que cruzaba de algún xeito, non? Entre, por un lado, a topografía orgánica do camiño, da corredoira, e por outro lado esta racionalidade xeométrica da malla que lle axudaba tamén a componer e a ubicar e a ordenar o espacio e os usos, os distintos volumes que ese colexio iba a ter, non? Pero pouco a pouco, pero seguindo co eixo do camino, el vai articulando todo este programa, como vos digo, pois non fácil, non? De elaborar, non? Aquí tedes un debuxo un poquinho máis xa máis conceptual e coas cousas máis ubicadas, e hai un dibuixo máis contemporáneo, todavía non conseguín identificar a autoría deste debuxo ou deste diagrama, deste gráfico, lamentablemente, pero é moi claro porque aquí sí que aparece, se vamos a esta columna, pois a ubicación de todos os distintos seccións, non? Do complexo educativo. En este gris son zonas residenciais, dice, este violeta son equipamentos, este outro cor así un pouco máis tamén como malva, equipamentos docentes, que tamén é por aquí. Bueno, esta é a zona deportiva, e outros servizos serían estes, comedor, recepción, etc. Esta é a parte superior, non o dixen, a parte alta, é dicir, por aquí a recepción estaba na cota máis alta, e esta parte deportiva, o campo de fútbol, o pabellón, a piscina, estaban na parte máis baixa. Despois se ver alguna imaxe tamén desa ubicación. Hai un pouco a evolución, non? Pero ao mesmo tempo tamén me gusta moito esta composición con distintos debuxos, porque volvemos a ese valor da arquitectura en papel, do debuxo. E Sota decía, vin estes días, me apareceu nun vídeo de YouTube dos anos 80, nunha conversa, me parece que era co arquitecto catalán Josep Llinàs, e Sota lle explicaba a Llinàs que a arquitectura xa ten que existir na mente, na cabeza do arquitecto ou da arquitecta, antes de ser mesmo deseñada, decía él, ¿no? Que prácticamente que
que el lle poñía o exemplo de cando estaba na Escola de Arquitectura en Madrid nos anos 60, decía que un exercicio que poñía era, ou o que el facía máis ben era poñer un exercicio, como era o exemplo que el daba, non decía nada máis que 3 bandas de colores en el espacio, algo así. O sea, yo daba aos alumnos e decía, resolver isto, 3 bandas de colores no espacio, e os alumnos tiñan que compoñer algo a partir desa idea. Eso te decía, o máis importante para mí era observar aos alumnos cando estaban facendo ese exercicio e ver cales pensaban, dabanlle voltas, tomaban o seu tempo antes de poñerse a debuxar, e aqueles outros que empezaban a debuxar inmediatamente sen pensar, supostamente, ou pensando de outro xeito, e xa facían un deseño, non? Só te decía, non, hai que pensar todo o que se poda, e ao final a idea sale e aparece, non? Eso pode estar en algúns deses deseños do proxecto de Ourense, e pode estar tamén nesa sección que vos mostraba antes, esa idea, non, da arquitectura do Gimnasio Maravillas de Madrid. En paralelo, para esa ubicación no espacio, Sota vos decía antes que lle pediu a seu colaborador, a un moi novo arquitecto galego, Manuel Gallego, que lle trouxese de Galicia fotografías de aldeas, este caso de Balcaide. Hai un artículo do profesor Antonio Río Vázquez, profesor da Escola de Arquitectura da Coruña, no que fala sobre a experiencia bueno, está falando de Antonio Ales Reinlen como arquitecto, pero fala tamén desta colaboración entre Reinlen e Sota, e el dá información sobre estas fotografías de Manuel Gallego. El chegou a falar con Manuel no ano 2012 cando estaba escribindo o seu texto. El lle diu información a Antonio e falaba que, bueno, que eran fotografías que fixera neste caso no entorno de Santiago, en Balcaide, de distintas aldeas, e de como as aldeas galegas se ubican, se asentan, se integran no territorio, non? É que esta referencia conceptual da arquitectura vernácula foi outra moi importante para el, para poder seguir facendo a composición do seu colegio a residencia, non? Todas estas son fotografías de Manolo Gallego que me acaban de enviar hai poucas semanas desde os arquivos da Fundación Alejandro de la Sota Madrid, que por suposto quero agradecer a colaboración e que seguiremos, bueno, traballando en ela de cara a publicación, e que son, neste caso, moitas delas pois inéditas, non? Son fotografías que, como os digo, autoría de Manolo Gallego, que quedaron no arquivo de Sota e que eles tomaron como referencia para traballar no proxecto de Ourense, como ides ver a continuación. Esta é unha maqueta que tamén existe polo momento solo en fotografías, hasta onde eu sei, unha maqueta que se fixo en algún momento, dá que a Fundación ten estas fotografías, pero que hoxe en día está en paradeiro desconhecido. Non sei, a Fundación non a ten, a Caixa, eu fixen a consulta e parece que tampouco a localizan. Foi unha maqueta do proxecto que se fixo en algún momento e que, como vos digo, ahora só queda as fotografías, pero que nos dan unha idea clara, tamén pola intención do arquitecto, do que quería que fose ese proxecto, non? Aquí o que máis me interesaba destacar, seguramente, sexa o modo no que Sota, ademais de utilizar o camiño que vedes aquí, a corredoira de chamo eu, que vai subindo, non? Como facendo unha S, adaptándose ás distintas curvas do terreo, ás distintas cotas, non? Dun xeito orgánico. Sota quería tamén conservar moita da arboreda, da vegetación autóctona, carballos, imagino, se era unha carballeira, posiblemente outro tipo de especies tamén, pinos, naquela zona de Pinares, non? Na zona de Ourense. Por exemplo, fala na memoria de que a iglesia, que este edificio que vedes aquí, vamos a ver algún detalle despois, a iglesia se abría ou daba esa parte superior de acceso ao complexo a un frondoso pinar que estaba por esa parte superior da parcela, non? El decía que era como unha especie de retablo natural, son as súas palabras na memoria, decía que o pinar que estaba detrás era un retablo natural. Eso conservaba e o utilizaba para o proxecto, e tamén todos estes árbores que vedes aí, sobre todo os que estaban máis relacionados co camiño, e con eses espacios intersticiais entre os distintos pabellóns que, bueno, pues dabanlle unha vitalidade, non sei, un carácter pois moito máis amable, non? A un proxecto tan amplo, que
querer conservar tamén toda esa vegetación e adaptarse de algún xeito a ela, non? E mimetizarse con ela e hasta o posible intentar pois camuflarse nesa vegetación. Aí vedes algún exemplo máis que vamos a ver tamén nas reconstruccións virtuais agora ao final un poquinho máis. Ben, rematando cos debuxos, dice aí, bueno, isto parte do texto que escribín, os dibujos de Sota para o Colegio de Xenencia, tanto a planta xeral como os alzados e seccións nos muestran prácticamente desde o seu estadio máis primitivo e abstracto os elementos esenciais para comprender a súa proposta e a forma en que desexaba dar unha resposta clara e concisa aos diferentes desafíos contextuais, paisaxísticos, funcionais, técnicos e simbólicos dun complexo como este colegio residencia, non? Igual que sucede cos croquis, por exemplo, da Casa Arbesú, tamén desaparecida en Madrid, e sobre todo coa magistral sección do Gimnasio Maravillas, Sota é capaz de sintetizar unha idea arquitectónica a través do análise gráfica dun problema ou situación. Aí te deixa unhas das seccións de como iban descendendo todos eses pabellóns que, a partir deses materiais prefabricados que Sota quería utilizar, pois compoñían un módulo, unha especie de módulo que ele despois iba ampliando ou empequenecendo en función das necesidades que os distintos usos iban a exixir, non? Pero había unha especie de módulo prismático que ides ver ahora con un pouco máis de detalle que lle servía aí para compor todo ese conxunto. Isto é un pouco cousas que xa vos comentei antes, non? Da potencialidade da arquitectura no deseño sen necesidade de pasar a acto, e tamén no contexto do noso proxecto de investigación, o valor da arquitectura non construída, o valor da arquitectura como idea, como debuxo, como texto, como calquera outro medio previo á materialización desa arquitectura, non? Penso que iso é algo que debemos, sobre o que debemos reflexionar e que nos debe levar tamén a acción, non? Porque decir que eses materiais que hoxe en día son materiais de arquivo dos arquitectos, de arquitecturas non construídas, teñen un valor importante histórico-artístico, exíxenos a nós como historiadores da arte ou amantes da arte tamén que eses materiais se patrimonialicen, se cuiden, se conserven, se estudien, se investiguen, se difundan, etc. É dicir, máis traballo para os historiadores, máis traballo para os museos, máis traballo para as institucións. Pero é un traballo que, lamentablemente, creo que falta moito por facer, non? Esa é a cita en negrita, non vedes aí, que vos falaba antes da conversa entre Sota e Josep Llinás. La arquitectura debe ser pensada antes de salir al exterior, casi debes de saberla toda, como terminada. Palabras literais de Sota nesa conversa. O carácter sistemático da planta se repite nos alzados en a sección, a chave aquí está no uso repetido dese mismo módulo prismático definido por os paneles de formigón pretensado, prefabricados, que Sota pretendía emplear para construir estes pabellóns de diferentes tamaños e escalas. Nestes dibuxos a min me parece moi interesante tamén, creo que no seguinte que vos vou a mostrar especialmente, o xeito no que se vai escalonando o proxecto, non? Os distintos pabellóns, e como vai creando tamén eses espacios intersticiais de circulación, de relación entre os pabellóns, e tamén, bueno, esa organicidade. No texto eu escribía como unha especie coa suavidade dunha especie de catarata, non? Todos eses módulos, eses pabellóns se van estendendo no terreo e no territorio do xeito máis suave, máis amable, menos agresivo que Sota quería alcanzar, non? No texto digo tamén que penso que é moi importante este proxecto nesa dimensión paisaxística, sobre todo, non? De respeto do territorio en Ourense, que era o obxectivo principal de Sota, non? Como vou a insertar este mamotreto de programa neste espacio natural, pois, de valor, non? Creo que tamén temos que reparar no contexto, non? É unha proposta de metodoloxía para a actuación no rural, na paisaxe en Galicia, coidadosa, respetuosa, sostible, etc., frustrada, porque non se chegou a construir, pero que sucede, esa tentativa frustrada sucede ao mesmo tempo que esa paisaxe natural e cultural, non? A natureza e a arquitectura, as distintas arquitecturas comenzan a ser destruídas sistemáticamente polas
intereses privados e tamén por os intereses das propias institucións públicas neste caso, non? Como a paisaxe galega ten sufrido tanto desde o ano 67 ao presente, desde o ano que Sota estaba facendo este proxecto no que ele quería pois, ter unha aproximación sensible, sostible, cuidadosa no medio, non? Que non funcionou, bueno, pois onde nos vemos hoxe en día, non? Coas distintas intervencións sobre a paisaxe, sobre o territorio que coñecemos, non? Poderíamos falar seguramente de infinidade de casos, non? Digo no texto, é frustrado, pero tamén é certo que é unha semente que prendeu unha xeración de arquitectos que o seguiron, que en moitos casos tentaron ser fiéis, polo menos non a esa filosofía de Sota, intentar desenvolvela tamén ao seu xeito, non? Me refiro sobre todo a xeración de arquitectos dos anos 70, non? A partir de aí que traballan un pouco inspirados, non? Por estas ideas. Esta é unha pequena cita da memoria de Sota, dice: es necesario empezar diciendo que una vez que se separan las edificaciones correspondientes al uso colectivo, como son la iglesia, el salón de actos y el gimnasio, toda la obra absolutamente se ha resuelto utilizando un único tipo de edificación. Se ha visto cómo este tipo de edificación con matices diferentes en sus acabados satisface cumplidamente las distintas necesidades que en cada caso se requieren. Hecho este importante para la organización de la obra, economía de la misma y principalmente puesta a punto con la arquitectura que se inicia en el mundo y a la que de una manera inevitable ha de llegarse una vez implantado el sistema de prefabricación en la construcción. Está xa teorizando él mismo ou planteando esas ideas na memoria de por qué quere utilizar esos materiais e como os vai a utilizar, non? Resumindo, se trata de construir todo el conjunto, dice Sota, con el mínimo número de paneles de hormigón pretensado prefabricado, de dimensiones estándar, de 2,33 por 4,66, en su mayoría, aumentando naturalmente con las piezas necesarias también prefabricadas, tales como jácenas, losas de cerramiento, placas para solado de porches, con distinto acabado en algunos casos, pero siempre formando una unidad que ha de llevarse al más alto grado para que, con los elementos postizos, como son los forramientos interiores, solados y demás pequeños detalles, le den matices y variaciones a cada ambiente, ¿no? Tiña xa unha idea clara, ¿no?, de como quería utilizar eses materiais, sacar partido deles e lembrar a Casa Varela, ¿no?, como prototipo, como laboratorio de pensamento para estas cuestións. Xa remato cos detalles, non? É un proxecto moi interesante porque tamén ten esta dimensión urbanística macro, non? E micro, como son os detalles aos que Sota tamén sempre lle deu moita importancia na súa arquitectura. Se xan detalles no sentido de partes, fragmentos ou seccións do programa xeral do colegio de residencia, ou detalles propiamente ditos como distintas aplicacións ou acabados, non, da arquitectura de pequena escala, non? Aí tedes, por exemplo, os debuxos para a igrexa, este debuxo que vedes aquí, no que quería colocar como unha especie de grande lucernario prismático, non, no centro, transparente, que arroxaría luz no interior, pues, con esa idea de espiritualidade propia dunha igrexa. E aquí tedes sobre todo a outra referencia paisaxística ou local ou cultural que é moi interesante que Sota fai no proxecto, que tirando do fío, non, desa pensamento sobre os elementos prefabricados da arquitectura, Sota utiliza tamén a referencia da construcción de ferrocarriles en España nos anos 60, non? E utiliza distintos modelos de vagóns aos seus ritmos, as súas composicións de fachada, non? Ou de alzada, vamos, como referencia para articular os distintos pabillóns prismáticos nos que se iba a ubicar o colexo, non? Entonces aquí vedes, debuxan a alzada del, non? De pautas, ritmos dos vanos, das ventanas, das portas. Mesmo, como vedes aquí, iba a utilizar portas con eses ollos de boi, non? Redondos, que eran propios dos trenes daquela época, e que el facía como unha especie de guiño, non? Cultural aos trenes. Eu non podía deixar de lembrarme de anos 67, Sota construindo este edificio, agora vedes unha imaxe máis
no alrededor de Ourense, pois o tren que me leva polo meu camiño me leva pola beira do Miño, non? Do Barro naquela altura tamén estaba falando desa imaxe, desa estampa, non? Dos trens que levaban os emigrantes fora de Galicia nese momento de modernidade tamén, non? Que é unha modernidade que servía para extraer a principal riqueza da terra, non? Como era a súa xente, e levala a outros lugares a través do ferrocarril, non? Bueno, pois este tipo de cuestións moi indirectas, casi inconscientes, non? Porque son cuestións xa moito máis íntimas, non? E psicolóxicas do que estou falando, parece que de algún xeito nestes guiños culturais ao universo, ao imaginario do ferrocarril nun contexto como Ourense, pois igual se estaban tamén filtrando de algún xeito na obra de Sota. E eu mesmo no texto que escribín especulo coa idea se poda ser un proxecto de Sota afectado dunha certa morriña, dunha certa sensibilidade, non? Sobre a súa terra na que faltaba, non? E que de algún xeito pois houbera aí como unha especie de carácter sentimental, non? En relación ao espacio no que se desenvolvía o proxecto, non? Hai veces unha fotografía dun deses vagóns típicos da época e fixadevos no deseño, no estudio de Sota, non? Aí, pois, de novo, non? Eses ritmos, pautas, seccións de ventanas e de portas, non? Dos pabillóns. E aquí, neste outro deseño, neste alzado frontal, non? De como o complexo se extendía, non? De arriba a baixo na ladera daquela montaña, pois se un mira tamén a estes articulacións, non? A estas bandas, non? De ventanas e de pabillóns e tal, pois nalgúns casos se os abstraemos e nos reducimos solo a eso, pois tamén casi prácticamente parecen como unha especie de convoi, non? Circulando pola ladeira do Miño, pola beira do Miño. Aquí estou falando dun xeito moi figurativo, moi especulativo, a miña interpretación, pero o certo é que Sota estaba traballando, non? Con esas referencias tamén culturais do ferrocarril e da modernidade, non? E da enxinería que era innovadora na súa época, non? Aquí algúns detalles pois que el chegou a facer, non? E que nos axudaron moito. Agora vos vou a mostrar para rematar as imaxes da reconstrucción virtual, para facer esa reconstrucción virtual, non? O feito de que tivésemos todos estes materiais de dibuixos de Sota con distintos grados de acabado disponibles pois para os técnicos informáticos que fixeron a construcción. Neste caso foi Carlos Paz, da empresa Fiaxe Galiza, unha empresa especializada neste tipo de traballos de Ourense precisamente. Bueno, pois foi algo moi valioso porque puidemos chegar hasta ese nivel de detalle a hora de facer a reconstrucción virtual. E xa para rematar, porque vexo que xa vou moi ben de tempo, de sobrado, vos vou a mostrar as imaxes en 3D que me chegaron onte, as últimas versións. Ainda vamos a facer algúns arranxos e detalles, pero basicamente isto ao que chegamos, non? Coa reconstrucción do colexio. Vedes aí o colexio de residencia, o campo de fútbol, o pabellón, os distintos pabellóns que estábamos vendo. No medio está o camiño do que estábamos a falar. Esta é a parte superior, por aquí estaría o acceso, por detrás deste volumen, non? E aquí hai un deses espacios internos de circulación, de comunicación. Había estas pérgolas tamén, que a verdade, como sabedes, como podedes imaginar, nunha reconstrucción virtual dunha arquitectura coas fontes obxectivas que contamos, temos que especular e que por nós tamén da nosa parte moito, non? Entonces, pois hai moitos aspectos que vos chamarán a atención, a min tamén me siguen chamando a atención, e que bueno, non son fáciles de solucionar, non? Por exemplo, estas estruturas metálicas das cubertas dos distintos pasillos, pois, bueno, chegamos a unha solución máis ou menos neutra para respetar, non? O espírito do traballo de Sota, pero estamos seguros de que, bueno, pois eso seguramente necesitaría de moita máis investigación e de desarrollo, non? Por parte do mesmo proxecto, non? Para saber exactamente como ele pretendía que fose, non? Tedes outra vista donde a integración das árbores e da vegetación pois aparece un pouco máis traballada.
outra onde se ve tamén que había este espacio interno, non? Un pouco de esparcimento e de comunicación como unha especie de núcleo central. Este edificio que vedes aquí con eses prismas de cristal nos lados iba a ser un museo de ciencia e un museo artístico dentro do contexto dun colexio deste tipo, non? É dicir, un espacio de galerías, de exposicións ou algo así. Estos eran aularios, tamén aquí había aulas, me parece. Este era auditorio, por aquí estaba o comedor, esta era parte de residencia. Outra vista desde abaixo, outra vista xeral. Bueno, eu creo que todas estas reconstruccións virtuais nos fan ver ou nos permiten ver moitas das cousas que vos fun contando e que bueno, pois eu investiguei e localicei a partir do estudio do proxecto e das fontes que son os debuxos e a memoria, non, sobre todo deste proxecto non realizado. Hai alguna imaxe máis. O acceso que se facía por aquí arriba, que estaría esta parte de recepción, de ingreso. Como en moitas ocasións sabedes que, bueno, algúns saberedes que Sota en moitas ocasións era moi antifachadas, non? Que quería que as súas fachadas fosen o máis minimalistas, austeras e invisibles, como a do Gimnasio Maravillas, posible, non? Non quería, estaba en contra de unha arquitectura que fose moi extrovertida e que pues, abusase da representación, non? Aínda así, el conseguiu utilizar a representación, eu creo, na súa arquitectura dun xeito máis abstracto, máis sutil, máis sofisticado tal vez, máis discreto, como pode ser, por exemplo, a solución que dá ao goberno civil en Tarragona, non? Donde é unha arquitectura monumental e de representación, pero cuns códigos da modernidade e da abstracción totalmente opostos ao que era a arquitectura grandilocuente historicista, non? Que se viña utilizando nese tipo de edificios oficiais, non? Bueno, pois aquí, a ver, o proxecto de Ourense, salvando as distancias, é un proxecto sen fachada, non ten unha cara visible, un ingreso, un acceso grandilocuente, senón que prácticamente é un espacio que o que busca é poñerse en relación coa natureza circundante, non? Algún detalle máis desas, bueno, tamén, non, desas seccións e de como el tentaba, aquí se ve mellor todavía, non, como que houvese unha organicidade, esa pendente de 10 grados que tiñen as cubertas, todas as cubertas, que era máis ou menos paralela á propia pendente do terreo, non, para, bueno, intentar favorecer a integración do proxecto. Hai outra imaxe máis, e agora vexo o que ven despois, xa é a pregunta final. Está dicindo, bueno, isto por que non se construiu, non? Un proxecto tan interesante como podemos apreciar aquí, non? Por que non se construiu? Bueno, lamentablemente non tiven acceso polo momento a documentación que me explique ou testimonios que me expliquen por que este proxecto se abortou, se cancelou no ano 67. Eu especulo con dúas hipóteses. Unha é que Alex Reinlen sae, o comitente, o que lle encarga, o responsable do proxecto, sae da Caixa no ano 70, 3 anos despois de que se encargue do proxecto, e, bueno, pois sabedes que a saída do político de turno, do apoio institucional de turno, moitas veces, pois, nestes proxectos, pois, é fundamental, e posiblemente a saída de Reinlen tivo que ver co feito da perda de apoio deste proxecto. Posiblemente tamén a situación económica cambiou, non era a mesma no ano 67 que a principios dos anos 70, cando empezan as distintas crisis económicas, posiblemente pois non houvese a Caixa de Ourense non puidese afrontar un proxecto desta envergadura. E ademais diso tamén que pasou nesta finca Fierro da Carballeira de Cabeza de Vaca nos alrededores de Ourense, que isto está a 5 km de Ourense, é algo que hoxe en día é prácticamente a periferia da cidade de Ourense. Que pasou nesa finca desde entón, desde o ano 67 hasta o presente? Bueno, pois seguimos a Google Maps,
veredes que bueno, que xa é unha zona urbana de periferia da cidade de Ourense, xa densamente habitada por vivendas unifamiliares, adosados, chalés, etc. Carlos Paz, que é, como vos decía, ourensano, o técnico que fixo estas reconstruccións virtuais que acabades de ver, me axudou moito, coñece ben o territorio, e me axudou moito a localizar a Finca Fierro, o camiño vello de Piñor, que é o camiño o camiño da Moura, que é o que Sota utiliza no proxecto, e ver o que hai hoxe en día ali, non? Bueno, pois ese paisaxe, bueno, aí vedes tamén a autopista, é a autopista das Rías Baixas, non? A que vai a Vigo, e pasa por Ourense, e aí vedes prácticamente arredor, non? Está a perímetro da parcela. Bueno, pois todo o que está onde tería que ter estado este proxecto ou podería ter estado este proxecto de Alejandro de la Sota, pois aí vedes, pareados, adosados, chalés, vivendas unifamiliares, etcétera, etcétera, é dicir, un uso privado de mercado inmobiliario que ten obviamente uns retornos e uns beneficios económicos incomparables en relación a ese uso de obra social educativo que originalmente se pretendía que tivese esta parcela nos arredores de Ourense, non vos podo explicar exactamente como é o proceso de cambio entre unha cousa e outra, non sei en que punto a Caixa actúa, deixa de actuar ou non, pero bueno, a realidade que vemos hoxe é esta, non? Ese espacio da periferia das cidades galegas pois pouco traballado, pouco cuidado, pouco planificado e un pouco caótico tamén, non? Cunha relación co terreo pois moi diferente do que Sota posiblemente desexase. Síguese a ver moi ben aquí ao perímetro da finca, non? Onde se construe todo isto. Autopista outra vez aí detrás, que era por onde un pouco chegaba o acceso, non? Ao colegio. E aquí unha superposición que fixo Carlos tamén, onde vedes o que hai hoxe en día, o que podemos ver con Google Maps. De feito, o camiño prácticamente todavía se pode percibir algunha, creo que por aquí isto vai, todavía se percibe, non? Un pouco o curso dese camiño, que, bueno, ahora sí que se modificou moito, non? Con estas intervencións, e, bueno, o que era a planta do colegio do proxecto de Sota. E xa para rematar as conclusións, as ideas principais serían a relación coa arquitectura deste proxecto, pois a valoración da relación da arquitectura vernácula e o cuidado que o conxunto tería a hora de asentarse na paisaxe que estaba falando, a reflexión sobre a tecnoloxía da súa época e o uso de materiais industriais e prefabricados como medio para construir arquitecturas de baixo custo no entorno rural, o carácter transescalar do proxecto, o modo en que opera conscientemente desde o ámbito urbanístico ata os detalles aparentemente máis nimios, como esas barandillas, distintos elementos que víamos nos dibuixos. E, finalmente, a capacidade para non sacrificar tamén eses aspectos representativos e simbólicos, a pesar de que Sota concebía a arquitectura como unha linguaxe esencialmente abstracta, enemiga do estilo, do formalismo e da notoriedade. Pois, moitas gracias polo vosso tempo e nada máis. Bueno, moi interesante, non? Traballarse duro aquí porque a partir de 4, como dicen os nosos clientes, a partir de 4 rayas fuxe montando aquí toda unha historia, non? Unha historia explicando además os conceptos que comporta todo este proceso, non? A mí parece moi valioso todo este traballo que facedes, pero tamén che quería preguntar algo, porque cando vemos a transposición dos dibuixos a veces moi elementares, non? Os dibuixos en planta, sección, alzado, máis ou menos detallados, convertidos
en unha imaxe en 3D, hai aí un proceso intermedio que naturalmente implica un traballo de proyecto, traballo de arquitecto, o traballo dos arquitectos, o traballo que nos interesa para o que estamos formados e sabemos facer é ese, non? O sea, transformar as ideas en formas, non? En formas arquitectónicas, que ese é o noso especialización, vamos a decir, non? Entonces, chamame moita atención que a vosa formación non é unha formación precisamente contraria, non? É de averiguar ou descubrir que hai detrás desas formas. Entonces, interésame saber cal é o proceso, non? Porque eu estuve cando presentamos en Santiago a visualización do Castrovil, que é algo, bueno, proceso diferente, porque é un edificio desaparecido, pero que, bueno, a través de un proceso de interpretación e de creación transformase esas imaxes que se conservaban do que era un edificio proxectado, inventado, non? Ao edificio histórico ou aos dous, ao edificio histórico e a intervención que facían. Eso é, non? Entón, falando cos que traballan na elaboración das imaxes, preguntábais precisamente eso mismo, non? Bueno, pues hai un traballo de creación, aí, sin duda, non é unha labor exclusivamente mecánica, non, hai creación neso, non? O sea que... Sí, o que pasa é que é unha creación que facemos entre, sobre todo, o técnico informático especializado, moi especializado, porque leva facendo estes proxectos xa moitos anos, traballou con nos en todos estes edificios que vos falaba antes, el non ten formación de arquitecto, pero manexa todos os proxectos. Igual, si certo, prácticamente, non? Entonces, el ten un grande valor nese sentido. Eu intento asesorar sobre o que el fai, non? Coas fontes, coa documentación, tamén estéticamente, sensibilidade, bueno, pois, a mellor coñezo a mellor a obra de Sota, e Sota non faría isto, faría outro, isto nos pode axudar a ilustralo, non? Eu mostraba estas imaxes a meu pai onte, e me dixo, como, que ese pasaxe que está aí, con esa pérgola semicircular, cilíndrica, eso Sota non faría jamás, nunca faría eso, quita eso, deixa a imaxe fora. Sí, Sota é posible que non fixese nunca esa solución cilíndrica, non? Coñecendo a súa arquitectura, deducindo, pois posiblemente non. Pero como faría? Tampouco sabemos. Entonces aí, bueno, pois están esas distintas sensibilidades, formacións, a formación de isto é máis a interpretación a partir da pouca da presentación que tivemos de Carlos. É a súa interpretación, a mí tampouco me parece, estou nese sentido como pai, posiblemente lle diga que podemos ver outras solucións, non? Pero toda esa situación se produce. Non que un traballo arquitectónico. E o que quero decir é que precisamente eu penso que é un traballo moi difícil, el que no que quizá botemos un pouco en falta a participación dos arquitectos, porque seguro que nos aportaría moitísima cousas moi positivas. Neste caso sí que tivemos distintas persoas, arquitectos, que nos dieron a súa opinión, mesmo da propia fundación, etc. E seguiremos pedindo a súa colaboración, pero eu creo que sodes un mediador esencial aí para, bueno, se non facemos máis por capacidade, non? Que por outra cousa, non por vontade. Pero se mira unha cousa, eu Alejandro de la Sota, non sei de que o coñezo, a mellor máis de alguna rúa que ten por aí dedicada en algún lado. Era de Pontevedra, el. En Pontevedra. Súa familia. Sí. Vale, en Pontevedra falache precisamente de Pontevedra, nas aforas de Pontevedra. Te referías algo a esa edificación, a ese servicio que hai arriba da celulosa?
Bueno, na Caeira hai unha casa unifamiliar. No, pero no Sí, libro se pero dice, refírome a eso que chamouse na época Instituto Nacional de Investigacións Agronómicas. Ficho algo por aí? Eso é en Salcedo. Eso en Salcedo, pero non na cidade de Pontevedra. Non vai por aí. E algunha edificación en Galicia, en o resto de España, etcétera. Esa vivienda, sobre todo, non da Caeira do ano 76, é unha vivienda unifamiliar, unha vivienda privada, pero que é unha... Bueno, Pero unha... o de Fenosa non foi. No, pero aquí na Zapateira fixo o traballo, suposa que estaba un pouco deformado, non? O colexio da Os Zapateira. maristas, non? Os maristas, o colexio dos maristas da Zapateira. Pasa que é bastante alterado, pero sí, é un proxecto de repaso de la Sota. En Oleiros, aquí tamén hai... Sí, en Bastiagueiro, non? Bastiagueiro, tamén hai... Da primeira época, non? Das primeiras... Sí, o 45. Sí. É un pouco anterior á misión biológica de Salcedo, e hai outro proxecto, pero sí, ese tal vez é moi... Bueno, era moi noviño, era unha das súas primeiras. Gracias que o sigas pasando ben, porque te estás pasando ben. Digo, Sí, non foi, como os digo, eu non me dedico no día a día á arquitectura, pero gustame moito, claro, e a verdade é que aprendí un montón e... Non se nota nada, Gracias. Bueno, pois, se non hai ninguna aclaración, unha pregunta máis, darche as gracias e que siga, como dice él, como sigades investigando, porque eu recordo outra explicación que fixestes do vosso equipo aquí nesta sala, a visualización do que foi a Casa Gótica da Coruña. Impresionante. Julio, traballou en Julio Vázquez. Foi impresionante porque a partir das poucas fotos e documentos que existen, aparte as fotos de edificio transformadísimo, estes facendo toda unha limpieza do edificio hasta recuperar a imaxe primitiva do edificio, unha imaxe, efectivamente, un edificio entre gótico e renacentista moi interesante, non? Que, bueno, é unha pena porque esas imaxes, claro, dan unha idea do que era un palacio casi italiano, non? Na Coruña, no centro da Coruña, que chamaba moitísimo a atención, non? Bueno, en fin, que sigades facendo estes traballos, porque eso Sí, a verdade é que estes compañeros Julio e sobre todo Suso, non o director, a verdade é que son eminencias, como vos decía antes, teñen xa moita experiencia e é unha sorte poder traballar con eles. Moitas horas, É moita experiencia, é o resultado, penso, de moitos anos, de décadas, non? De traballo na universidade, de investigación e... Ahora estou recordando do traballo que expuxestes aquí, era de Pontedeume, o Palacio de Andrade, en Pontedeume, onde está ahora, bueno, o resto que queda da torre, pero onde está o mercado, toda esa zona. Exacto, sí. Impresionante tamén o traballo de investigación histórica e investigación arquitectónica, non? Porque ao final chegan a facer unha imaxe, unha figura do que era, de como era. Pois moitas gracias por invitarnos a presentaros e a difundiros, porque a verdade é que nós temos que facelo cos proxectos, sempre estamos a mil cousas, pois o facemos do xeito, e temos estes libros que vos decía, un publicado por a editorial Abada e outro por Trea, dous tomos moi voluminosos que eu creo que son dúas aportacións moi grandes. Bueno, pues nada, moitas gracias por asistir e nada, aquí estamos. Moitas gracias. Pedro, pues nada. Eu estaba pensando, pasa que non quería interrumpir, pero que tempos maravillosos collemos, porque eu estive facendo algo parecido con medios informáticos. Este señor é músico, é compositor. Sí.